Canelóns de touciño celta e gamba cubertos dunha bechamel. Unha das propostas culinarias da masterclass de cociña autóctona impartida en Chantada. Es una lámina de tocino celta y un gambón dentro, envuelto, prensado y pasado por el frío. Revolto de patacas con touciño feito ás brasas e crocante de centeo con pisto. Outro dos pratos elaborados con produtos propios da zona, moitos coa marca de calidade Lugo Sabe. Yo la entiendo como, pues, trabajar con los productos y sobre todo productores comarcales que tenemos alrededor y que tenemos a mano. Estamos consiguiendo unos productos todos de la zona, de temporada y sobre todo con garantía de origen y que puedes ver y visitar todos los días y tener controlado y con unos precios que tampoco es que sean, que son, o sea, puedes trabajar con ellos, no se te van de los márgenes. O concepto de cociña de proximidade convence tanto aos novos profesionais como aos que levan anos no sector hostaleiro. Yo me dediqué toda la vida a otra cosa, tuve toda la vida una gestoría, un cambio radical así para dedicarme a la cocina, que me gusta mucho la cocina de proximidad, me parece que realmente es el futuro del sector. La idea de venir al curso era un poco ver cómo trabajaban lo que es el producto autóctono y, bueno, ver lo sorprendente que es el trabajo con el vacío y demás, que yo personalmente no lo conocía. Nuestra casa, pues, trabajamos en ese sentido, productos de la zona y productos de Galicia y en este caso de Lugo, ¿no? Como hablaba él, por ejemplo, del porco celta. As masterclass continuarán ata finais de ano noutras zonas da provincia en función dos produtos de tempada. Está muy bueno.